Hola, bienvenidos a una nueva entrevista de Atlántico Televisión. En esta ocasión estamos con Digna Rivas, alcaldesa de Redondela. Buenos días, Digna. Moi bons días. Bueno, quería preguntarche como valoras ata o momento este segundo mandato. Xa directa totalmente diferente o primeiro, non? O primeiro era a primeira, repito, pero é certo, era a primeira vez, non, que tiñan contacto, que estaba como alcaldesa. Ese cambio, bueno, pois esa transición, pois notase, non? Ahora, isto é como cando eres non? Cando tes unha edade, despois dis, con 20 anos, pois ahora coa veteranía que teño, pois faría isto, non? É certo que este segundo mandato, esa seguridade, esa madurez, por decirlo de algún xeito, de xa ter moi claro, non quere decir que non o tuvera na primeira vez, pero sí xa ter moi claro o que merece Redondela, polo que estamos loitando este equipo de goberno para ese futuro de Redondela, esa transformación de Redondela que creo que xa se está vendo en todos os sentidos, non só a nivel urbanístico e a nivel obra, sino tamén hai máis cousas que a parte de obras, que sí que é importante, pero tamén de outras transformacións pois a nivel social, a nivel maiores, a nivel infancia. Eu creo que hai moitas cousas que iremos falando a medida que me vayas comentando, que se dá ese cambio. Así que sí, podemos definirlo como esa madurez deste segundo mandato, que teño esa, non sei como decirlo, seguridade, esa ilusión o máis que tiña no primeiro, de saber que se pode transformar e que podo facer iso, non? E a confianza que teño da veciñanza, que para min é o máis importante para seguir aquí. Dentro deste pequeno balance, ti que consideras en que aspecto se fortaleceu Redondela respecto ao anterior goberno popular? Non me gusta falar de ninguén. Eu falo, en este caso, sempre me escoitarás do que eu estou facendo e do que este equipo, estamos a facer, non? Todos tenemos mellores e peores cousas, é dicir, o que sí, volvo a repetir, o que teño claro é que a diferencia está en que eu, sobre todo eu, me debo a veciñanza. Entón, eso cambia moitas cousas, non? Cando de verdad crees en eso, cando crees por que te puseron aí, cando crees e loitas por conseguir os dereitos da veciñanza. Entón, eso cambia todo. Eu eso creo, e así se está a facer, non? A transformación de Redondela, volvo a repetir, non é que o diga eu, é que cando é un gusto, cando vas por aí, xente que te di de onde és? Son de Redondela, sin decir que o cargo, por suposto, non? Na primeira vez, non? E te din, Redondela, a me pasou este fin de semana. Redondela, facía moitísimo que non iba, que cambio, que bonita, como está, eso é o que quero. Que hai moito que cambiar? Sí. Que hai moito que facer aínda? Sí. Que temos moito que traballar? Sí. Pero que esa transformación, volvo a repetir, non só urbanísticamente, pois a Praza de Pontareas, en este caso Santa María, é dicir, todo o que se está transformando Redondela, non só no centro, nas parroquias, que sé que esa débeda pendente, que estamos agora, que logo o comentaremos, con esa, en este caso, pavimentación de 68 camiños, estamos falando de máis de 2.700.000 euros que nunca se invertiu e que tanto nas parroquias, pero porque teñen dereito e o merecen, pero eso, volvo a repetir, esa transformación que tamén vai, pero tamén os maiores, tamén a xuventude, tamén, en este caso, pues, memoria democrática, que nunca se había creado esa área, estamos loitando moito por eso. Moitas cousas de dereitos que merece a veciñanza en todos os sentidos, e creo que ese esforzo e a gratuidade, que tamén é importante, é dicir, moitas das actividades e accións que se están facendo son gratuitas, e a xente ten esa, por democracia e por liberdade e por dereito de poder utilizalo, se se pode ou non se pode, pero sobre todo para a xente que teñen máis dificultades. Esa é a nosa finalidade dende que cheguei e dende que chegamos. Eu creo que eso estamos a transformar e a cambiar. E cada persoa, tanto neno, maior, ou que aquel veciño que se te acerca e te di fun a tal sitio, que ben me o pasei, fun a tal curso, o disfrutei, fun a tal... Eso para min o orgullo e a satisfacción de día a día, non? De irme para a miña casa e dicir, bueno, pois por lo menos algo estamos transformando.
E como están sendo un pouco as relacións co Bloque despois de que a formación retirase o seu apoio ao goberno local? Para o Bloque sempre vou a ter a palabra de agradecemento. Eu son unha persoa agradecida, humilde, que teño principios e valores e me educaron así. Se non chegase por o Bloque non estaríamos gobernando. En todos os concellos, sempre hai máis tiranteces, máis o poder chegar a acordos. Esa é a miña labor, ten razón o Bloque en eso, é dicir, a labor e a obligación que teño eu, neste caso, de chegar a acordos é miña, non? Intento facer o mellor posible, pero de verdade que con o Bloque o único que podo decir é grazas e ese agradecemento dese apoio para poder estar gobernando e que a esquerda, ao final, este gobernando en Redondela. E, bueno, falando do tema anterior que mencionaste sobre gratuidade, quería preguntarche polo tema do transporte escolar, que é un dos problemas que se reiteran todos os anos e dentro de nada o curso escolar vai a volver a comezar. Ti xa te reuniches en varias ocasións coa Consellería polo tema dos problemas que hai no bacharelato. Quería preguntarche se hai algunha novedade respecto ao asunto, agora que o curso vai comezar. Non hai ningunha. Ese é un dos temas, non? As competencias e os dereitos, non? As competencias que estamos asumindo este goberno, a maioría non nos corresponden moitas veces, pero volvemos ao principio, non? A quen me debo? A veciñanza de Redondela. Quen poño por encima, quen poño sempre por riba de todo? A veciñanza de Redondela. Nin partidos, nin nada. A veciñanza de Redondela. Esa é a miña prioridade. Entón, coa Xunta de Galicia, hai uns anos que tamén foi unha proposta do Bloque Nacionalista Galego, é certo, por iso digo que hai cousas que a cada unha hai que recoñecelas, non? Pois a que se propón e logo hai que levarlo a cabo, que non é tan fácil. É máis, eu creo que somos o único concello de Galicia que fixo un convenio con en este caso Costasis para o bacharelato. Ninguén. Por qué? Porque non é competencia dos concellos, porque é competencia de educación da Xunta de Galicia. Entón, aí estamos falando de unha incompetencia que é unha, chamemos ilegalidade ou, en este caso, ese reparo de gran envergadura que teño que asumir, pero que volvo a repetir, como en outros casos, se teño que facelo polo dereito da veciñanza, o farei. A día de hoxe non temos constancia, pero non só deso, da maioría das cousas. A Xunta de Galicia e a Diputación de Pontevedra, dende que hai cambio de goberno, ou de color, en este caso, hai que ser sinceros, Redondela intentan que sexa estar no último lugar ou posición para eles. Para min non. Entón, sigo loitando igual. Que a veces é complicado que a xente non entende. Por qué? Porque o que te conleva a eso é pararte máis, dedicarlle máis tempo a cousas que deberían ser máis doadas como lle pasa a outros concellos, non? A min non, a min máis volta, máis tal, pero dá igual. O importante é conseguilo por encima de todo, en eso son moi terca, moi terca. Eso é a forza que me dá, conseguir as cousas polo fin que teño que facelo. E como está sendo tamén a relación coa oposición, quitando ese agradecemento ao Bloque? O non polo non. Casi todo o que se leva a pleno se vota en contra. Estou falando de a orden do día, é dicir, das cousas importantes para a veciñanza. Estamos falando de camiños, estamos falando en este caso, contratos importantes para Redondela, estamos falando da compra de Villalisa, estamos do Museo Municipal coa obra de Ángel Barros. Podería seguir, é continuo. O non polo non. Da igual que te fales ou que non fales, é o non polo non. Por iso digo que a veces hai que ter cuidado cando se está na oposición. Eu estuve na oposición 8 anos, non lideraba en aquel momento, pero estiven na oposición 8 anos. Éramos daquela o grupo maioritario que estaba na oposición. E podo dicilo con unha cabeza moi alta, e aí está, que nunca o Partido Socialista votou en contra dos intereses e dereitos dos veciños de Redondela. Como moito se estuvía para que salira. Nunca se votou
en contra. Nunca se votou en contra dun SAF, nunca se votou en contra de asfaltar ou de camiños, nunca se votou en contra de mercar un edificio para a venda Redondela. Nunca, nunca, dende que eu cheguei, esa é a dinámica. A dinámica do non polo non. E non se pon a Redondela por diante. Que non digan mentiras, porque eso é totalmente mentira. O que están poñendo, bueno, pues son as siglas e os intereses partidistas que, bueno, que están movendo en este momento, e que é certo, e que é así. Agora, que eso me preocupa? Non. Que eso me fai perder tempo? Non. Non, eu non estou para iso. Non vou entrar nunca en esa... Nunca entrei en estos 7 anos que logo gobernando, nunca me verás en decir el tú más... No, porque a xente non quere eso. E teñen toda a razón. A xente o que quere é que solucionemos. A xente o que quere é que traballemos. A xente o que quere é ver as cousas, o ver o que piden, o que solicitan, o que por dereito necesitan. Entón, eso que teño que facer. Non pararme a veces que insusto, porque a veces se fan acusacións ou se fan cosas que son totalmente falsas, pero non vou a perder o tempo con feitos. A mí me enseñou, en este caso a miña avoa, que al final as cousas se demostran cos feitos, e así é o que estou a facer. Hai algún novo proxecto a vista para as Redondelas se continúas no mandato como alcaldesa, ademais do que xa se empezou a rodar, como ti ben mencionaches o proxecto de Villalisa, por exemplo? Hai algúns que temos xa en batería, por decirlo de algún xeito, e que xa están, aparte, orzamentados e xa teñen subvención, que son os proxectos europeos do PAI, non? A parte de Villalisa, que aí non entrou porque non deu tempo, si está o museo, si está o mercado de Redondela, toda a rehabilitación do mercado de Redondela, que estamos falando de máis de 2,5 millóns de euros, o Centro Sociocultural de Chapela, tamén os camiños seguros en Laredo e logo humanizacións que tamén están metidas en esos proxectos europeos. Todo eso non é un falar barato, como decían os nosas avoas, non un falar barato. Teñen cartos, está aprobado. Somos os poucos concellos que se nos aceptou, aprobou todo o que solicitamos, todo íntegramente. Ahora hai que executalo, temos un prazo de 4 anos para poder executalo, e xa estamos que o primeiro é o museo, que me costou a vida, porque se votou en contra do museo no pleno, para esa aportación municipal que temos que poñer, ese 40%, pero que xa solucionei como intento solucionar sempre todo. Que me podes decir respecto ao plan xeral, ao PEXOM? Hai noticias ao respecto? Sabes se o procedimento vai ben? Estamos dentro dos plazos un pouco que marcábamos. Xa nos entregaron o equipo redactor todo, pois en este caso, pois desas alegacións e todo o que tamén o que habían de algunhas autorizacións que xa nos habían solicitado que teníamos que modificar e que teníamos que cambiar. Está todo entregado no Concello e agora o que fixemos é enviálo pois a todos os organismos que corresponden. Ahora vai en esos plazos que temos que agardar a que nos contesten, e xa mentres vamos a facer reunións con este caso, co resto de partidos políticos, e para seguir en esa dinámica que sempre facemos de informar de como está e intentar cumprir os prazos. Que pasa? Que un plan xeral non é doado e cando non só depende de ti, senón en este caso tamén depende da Xunta de Galicia. Entón, ese plan, todo o que solicitamos e todas esas alegacións, ao final, quen ten a última palabra e quen ten, aparte do que levamos ao pleno, é a Xunta de Galicia. Entón, bueno, en esa cuestión estamos. Quería preguntarche se tamén hai algunha iniciativa planteada para as zonas non urbanas de Redondela, ademais do que me comentaches de pavimentacións, de camiños e demais. A que te refires concretamente? Non urbanas, a que te refires? Parroquias. Claro. Parroquias, ao final, hai, por exemplo, o que te decía ahora, non? Pois en Chapela está previsto o Centro Sociocultural, está previsto esa humanización dos camiños escolares
que vai dende a Avenida de Vigo ata o Colexio Laredo, é dicir, todo iso vai, aparte das pavimentacións. En Cabeiro, en Porto Cabeiro, igual, estamos falando de casi en esa parroquia 1 millón de euros, xa coa propia estrada, que xa se está ahora comenzando esa humanización, e logo a contorna do Colexio Porto Cabeiro, que tamén vai a conlevar pues, todo para adecuarse hacia a accesibilidade, hacia priorizar o peatón, en este caso os nenos e nenas que están en ese colexio, e podería seguir, ¿no? Hai proxectos concretos, que volvo a repetir, que se fixeron o que están aí pendentes de facer, non? Pero ahora é importante, o sei, son eses camiños, estamos falando de máis de 20 anos, 30 anos, que non teñen un mantemento, Non estamos falando de os 7 anos que eu levo gobernando, Estamos falando de que son camiños e que isto é como ni a cuarta parte donde aínda que hai que invertir. Estamos falando de máis de 2.700.000 euros, de acordo? E aínda así non chega, sabemos que temos moito máis que invertir, pero que estamos falando que levaban máis de 20, 25 anos sin ese mantemento de asfaltado. Unha cousa é bachear, e outra cousa é pavimentar ou asfaltar, que é o que imos a facer agora. E, bueno, tendo en conta que o ano que ven xa hai eleccións, basta volver a presentar como candidata á alcaldía de Redondela? Eu vou a seguir aquí mentres a veciñanza pois así quera que siga e que me debo a eles e a elas. É algo que non estou a traballar, non estou pensando en campaña, non estou pensando en que vou facer ou que non vou a facer, ou se me vou a presentar ou non me vou a presentar, só estou pensando en traballar, en sacar as cousas para adiante, en facer o mellor posible, pero non en ese caso. Esa decisión a teñen a veciñanza. E no caso hipotético de que digas si vou, que proxectos gustaríache sacar adiante para Redondela? Así algún, por exemplo, ocorreseme agora o paseo marítimo de Cesantes, que xa comentara xa un fan. O paseo litoral de Cesantes, en este momento estamos pendentes de que Costas do Estado, que o Ministerio nos diga que ese proxecto que xa presentamos a fai mes e medio, 2, está correcto para publicar no BOE e logo empezar toda a tramitación das expropiacións que teñemos que debe facelas o Concello, pero logo a obra a executaría pues, en este caso Costas do Estado o Goberno de España. Non? Estou pendente de que nos digan se está correcto, por lo menos unha primeira fase, non? Que logo conlevaría, pero claro, estamos falando de algo que leva máis de 40 anos tamén, ou máis, que se intentou facer algo que nunca, por lo menos se fixo este paso que estou facendo eu. Non? Tan pronto nos digan ok, que está correcto, vou a presentarlos á veciñanza para que sepan en que consiste. Por ahora non podo porque se hai que modificar algo ou hai que cambiar algo, tampouco tengo. En algo moi técnico, non é tanto me gusta ou non me gusta, técnico, non? Ata onde nos deixan ir, por onde nos deixan ir, os temas das expropiacións é máis a parte técnica que estamos intentando pois eludir de algún xeito pois o que non se deba de expropiar, pero claro, é complicado. Todo o que é sempre o litoral e a costa é complicado. Pero volvo a repetir, como son insistente e como era algo non para mí, sei que para a veciñanza, e non só para de Cesantes, sino para todo Redondela, para todas as parroquias de Redondela tamén, porque é un xeito de unir o centro de Redondela en este caso, co mar, coa costa, con Cesantes, con todo, ¿no? Con esa xoia que temos, ¿no? Que creo que hai que presumir e, en este caso, darlle o valor que ten. Bueno, xa para ir rematando, ves posible un novo goberno socialista para Redondela nas próximas eleccións? Volvo a repetir, eso depende da veciñanza, non? Do que a xente quere e o que a xente pois é como que nos evalúan, non? Eu creo que é así, non é unha cousa que nos queramos ou que non tal, sino que a xente é a que decide democráticamente, iso que temos que esperar. E logo, eu son de persoas, non? Está claro que sí que os partidos, pero logo en nos municipios, ao final, a xente, cando ten algún problema, a quen ven é a persoa, non? Ou as persoas, en este caso, que é o meu equipo de goberno, non? Que lle demos esa confianza e que lle demos esa seguridade de que estamos gestionando pois, a vila e as parroquias e todo do maior xeito, non? Entón, aí é o que a mí me importa. O resto
non. Pois moitas gracias polo teu tempo, Digna, un placer terte aquí connosco. E vémonos nunha próxima entrevista en Atlántico Televisión.